A non ser que vivas en Madrid, en Barcelona ou en París, non todos os anos unha carreira ciclista remata ou comeza onde vives. Por iso, este ano, teremos que facer unha gran previa do que será a segunda etapa do Gran Camiño, que é que remata aquí na Estrada o vindeiro xoves. Este xornal semanal estará centrado niso, pero antes comezamos resumindo o que pasou esta semana. E a primeira noticia lévanos ata a PO 841, concretamente Soto de Vía, que foi o punto no que bateron dos vehículos rematando unha persoa ferida. Ademais, a Estrada opta a 10 millóns de euros de fondos europeos. O 60% dedicaránse ao rural, o restante 40% repartiránse en reconstrucción dun edificio para os servizos sociais e na rehabilitación da Casa da Música. A G59 vai ser un corredor verde, vanse eliminar as árbores invasoras das marxes da autovía e no seu sitio plantaránse frondosas. Ademais, en 2025 a Estrada pode ter un novo aparcadoiro, concretamente na actual Carballeira de Melania. O líder dos socialistas, Luís López Bueno, pediu que o Concello solicite obradoiros de emprego. Poderíanse empregar, segundo el, para facer melloras no casco urbano e nas aldeas. Mr. Pizza vai abrir unha nova hamburguesería, e concretamente vai ser no sitio da antiga Bragwin Burger, a que comezou todo un debate político sobre se a Estrada estaba ou non morta. Saiban que o enredo xa comezou na Estrada. Comezou este mesmo sábado e alongarase polas datas típicas. Vai haber un gran protagonismo dos xenerais da Ulla. Tamén a estación pintou un novo mural na Avenida da América, esta vez concretamente no portal da carnicería Codesido. E ademais, hoxe tamén toca falar de deportes polo récord galego que batiron os nadadores do CNS. Como xa ven sendo prácticamente tradición, o presidente da Xunta de Galicia percorreu os últimos kilómetros dunha etapa do Gran Camiño, concretamente a da Estrada. Fixo o percorrido final sobre o que podamos falar con Ezequiel Mosquera. Que la orografía de la contorna se presta para hacer un circuito como el que hicimos, muy chulo y con una dificultad que va a dar sorpresas, sin ser alta montaña, y porque llegar a dar la opción de eso, de llegar a la Rúa Calvo Sotelo con el pelotón estirado, roto en 1000 pedazos y con la calle llena de gente, que estoy convencido que va a ser así, o sea, que va a estar a reventar de gente. Para eso nosotros es muy importante también. Este circuito consta de varias subidas que non puntúan, pero que sí que acumulan cansancio, e que sí comúnmente se coñece como terreo rompepernas. Ademais, conta cun porto de terceira categoría, que é dos máis baixos que puntúan, pero que non se pode perder de vista, porque neste caso é un muro, un porto moi curto, pero con pendientes moi altas. Isto, sin dúbida, vai decidir a carreira. Ademais, tamén podemos conversar con Ezequiel Mosquera sobre a elección da Estrada como localización de meta. Había dos componentes claros a favor. Una era que jugamos en casa, que es más fácil, y otra que la Estrada se presta mucho, digamos que es el prototipo de localidad ideal para un evento como esto, ¿no? Porque las localidades pequeñas son muy pequeñas, a lo mejor para acoger un evento de esta dimensión. Las localidades grandes es todo más complicado, ¿no? Cortar una localidad grande un día de semana. Con motivo deste final de etapa, pois vai haber máis restriccións ao tráfico, tanto mércores como xoves, principalmente os xoves, que é cando se celebra a etapa. E é que é necesario ter moito espazo para acoller todo o equipo técnico que acompaña a volta ciclista,
e tamén para o paso do pelotón. As restriccións van comenzar o mércoles ás 2:30, coa prohibición de aparcamento en varios puntos. A partir das 8 da tarde dese mércoles, pecharase o tráfico ás rúas 56, a Rúa Pérez Viandi, Peregrina, Don Nicolás e a Farola. Ainda que a maioría dos cortes vanse producir o propio xoves, sobre todo entre as 2:30 e as 3:30, que é cando o pelotón vai percorrer a maior parte das rúas. Despois quedarán cortadas só o circuito. Nas aldeas, a encargada de realizar os cortes será a Garda Civil e será no momento no que pase o pelotón. Nesa entrevista que comentamos antes do Xornal da Sala, en colaboración con Apitollamiento Ciclista, tamén falamos da participación que vai ter este ano, que vai ser moito máis reducida do que ven sendo nos últimos anos en canto a equipos profesionais do máis alto nivel. Isto débese ao sistema de puntos da UCI. Este ano producense os ascensos e os descensos de categoría dos equipos, co cal todos centranse en conseguir máis puntos. Tal e como está estruturado o sistema de puntuación, o Gran Camiño verse perxudicado. Una clásica 1.1, da 120 puntos al primero. Y en todo el cómputo de la clasificación que puntúan hasta el 1 al 15 hay 600 puntos en juego en una clásica. En una vuelta 2.1 es la misma categoría, pero por días, por etapas. La general da 125 puntos al primero y 600 puntos en el cómputo global de la general de una vuelta por etapas. O sea, es un agravio infumable, no es algo que defendible desde ningún punto, ni desde el punto de vista del aficionado, ni del corredor, ni de los equipos. O sea, una general de una vuelta vale siempre muchísimo más que una clásica de un día. Ainda así podemos destacar a presencia de varios ciclistas. O 1X traerá a Magnus Cort Nielsen, que en 2022 converteuse no primeiro líder do Gran Camiño ao gañar en Vigo. Derek G virá co Israel, foi noveno no último Tour de Francia. O Movistar traerá a dúas persoas que nos interesan. Por unha parte, Jefferson Cepeda, campeón de Ecuador contra o crono, e pola outra, Carlos Canal, un dos galegos que centrarán a atención. O Burgos Viajes traerá un equipo que coñece moi ben Galicia, pois gran parte dos ciclistas pasaron polo Cortizo. Entre eles está Eric Fagúndez, que van facendo un inicio de temporada espectacular, chegando a ser segundo no Gran Premio de Castellón. Por último, tamén teremos a unha das sorpresas que nos deixou a última volta a España, a Urco Berrade do Kern Pharma. Por certo, no Xornal da Sala temos unha cobertura especial para esta etapa. Xa comenzamos, de feito, primeiro con esa entrevista a Quique Mosquera, pero tamén con esta previa, fulmina o xoves un minuto a minuto na nosa web no que poderán saber ao momento onde se topan os ciclistas. Ademais, temos que fazer un pequeno apunte porque o 15 de marzo estrearemos unha nova sección no xornal. Chámase Politicando, e nela cada semana un político dun partido diferente ofrecerá a súa opinión sobre calquera tema que afecte a estrada, lógicamente. Teremos máis xornais semanais ata o vindeiro 16 de marzo, porque aquí collemos vacacións tras esta etapa do Gran Camiño. Entón, pues, se non estábamos, tampouco pode haber un xornal semanal. Que disfruten do enroido e nos vemos o 16 de marzo.